realmente aquí vedes os chans que temos, non? Un chan granítico, pois bueno, neste caso, pois bueno, con unha boa consistencia, o sea, con bastante arxila, pero son chans totalmente mortos. Cando tú chegas a unha viña e ves chan, realmente ves a naturaleza do chan, quere decir que ese chan, pois, non está nas súas condicións, digamos, óptimas. Ao chegar a unha viña deberías de ver verde, e se cavas, pois ver a estrutura do suelo. Facer os pés é, pois, bueno, cavar na zona de inserta, para que aquí nunca se genere moita materia orgánica, non lle entre enfermedades no punto de inserta, pero bueno, aquí vedes a fábrica de arxila, de arcilla que temos que teñen os suelos é isto, son as raíces. Aquí é onde generamos arcilla. A arcilla ten o propio suelo, pero nos podemos aumentar esas arcillas que conteñen os chans. Realmente, se tú non consigues ter resto nos teus suelos, non estás fabricando arxilas, non estás generando un primeiro perfil do suelo vivo, porque as arxilas son as únicas que son capaces de manter humedade. Se non hai humedade, os microorganismos, bacterias, fungos, non teñen medio para desenvolverse. Porque as luces son moi diferentes, e así tamén as luces diferentes, o sea, as luces o sol que reciben, os chans tamén varían. Orientación sur, máis granítico, menos arcilla, orientación oeste, máis arxila, e que sea só, por exemplo, treixadura, vai ser unha treixadura diferente. O sea, se vas ter un viño máis complexo simplemente por estas pequenas cambios de orientación. En algún momento temos que facer algún tipo de fertilización, de apoio, porque eso, por exemplo, o ano pasado foi extremadamente duro a nivel de insolación. As cepas sufriron moitísimo, entón hai zonas que de vez en cando necesitan un pequeno recordatorio, un pequeno implemento. Eu co que traballo é con toxo picado, fago coberturas de toxo. O toxo é unha planta moi equilibrada en carbono e nitróxeno, e era co que se traballaba antes nas viñas. Rozábase nos montes, baixábase, poñase por riba, arrimábase un poquinho de terra para axudar a súa descomposición, e era o que había, restos de monte.